Ola, moi boas, benvidas un día máis a este Canto Conto. Hoxe estamos en Lugo e hoxe estou con nada máis e nada menos, atención, o crossover definitivo, o que todo o mundo estaba esperando. MJ Pérez, aquí ao micro, hoxe estou con Lucía Pérez. Aí está, pero que maravilla. O público que non hai. Era o momento, xa tiñamos que estar xuntas nalgún bar. É que tiña que ser, Mira, faltaba. Un día facemos un dueto e vamos ir. Non digas moi alto, non digas moi alto, que igual mañá xa temos aí a música xuntas. O caso é, antes de poñer a nosa maravillosa cabeceira, que aproveito para agradecer aquí ao Fórum CEAO de Lugo, que nos abriu as portas de par en par, pois para deixarnos aquí este espazo e poder falar tranquilamente. Así que, con este agradecemento, esta alegría, dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola, Lucía, que tal? Pois, oye, pois moi ben. Eu xa tiña moitas ganas de coincidir e de conversar tranquilamente aquí contigo. É un gusto. Eu, antes de nada, quero aproveitar para agradecerche moitísimo a túa boa disposición xa dende o minuto cero. Sei que estás a 1000, porque eu vexo te andas por aí polo mundo adiante, non paras. O sea, dende o inicio dixetes que sí, que querías vir ao podcast e sempre se fai un oco. Pois querendo... sí. Aí é onde está a cuestión. Querendo, ao final, todo se fai, pero estamos, a verdad, que realmente activos, pero isto é unha cousa máis e unha cousa importante como é este podcast. Joa, aí, reivindicando. O caso é que, joa, obviamente, o sea, ti eres coñecida, a verdad, que non sempre hai o mismo, sempre claro. Que non se entere, pero... Por suposto. En xeral, eres bastante coñecida, tes xa unha tralla detrás, moita trayectoria, moitas cousas feitas. Agora afundaremos entre elas, pois algunhas igual máis vistosas, non vou adiantar facer spoiler, porque se alguén non sabe, leva a sorpresa despois. Sí, Lucía Pérez, aí estás e tal. Eu, a verdade é que, sinceramente, quitando un lado que ahora estamos cun micro diante, sempre tiven ganas de sentarme contigo a falar, para coñecerte mellor, para coñecer mellor certas cousas, e que mellor ocasión que esta, facelo pois xa de paso, diante do micro e diante da nosa audiencia. Pois maravilla, estamos no sitio perfecto, dame que vai fluir ben todo isto. Sí. É que, vaya, eu... Ti, galega do Incio, non? Do Incio, aí sempre orgullosa do meu pobo, da miña xente. E fíxate que agora non estou vivindo no Incio, que estou vivindo nas Asturias. Tamén, fixen aí un pasiño ao lado, pero bueno, estou moi pertiño de Ribadeo. De feito, estou na zona de Tapia Casariego, que entonces, bueno, dou un paso, xa estou aí na Ponte dos Santos en Ribadeo, en Galicia. Pero sempre se orgullosa do Incio, sin duda. E o caso é que, sí, pois entre outras cousas, eu vexo que, claro, agora, pois que recentemente foi Eurovisión, sempre pasan cousas, sempre. Moitísimas. Mais alá de todo, sempre pasan cousas. Entre outras cousas, pois, chamaronte diferentes medios para falar de Eurovisión e tal, e digo, sí, Lucía Pérez foi a Eurovisión, relativamente importante, pero non tan importante como ter gañado a canteira de cantar. As cousas como... Pois sí, mira, que as cousas é que depende como unhas mire, verdad? Pero efectivamente, o comezo da miña vida, entre comillas, profesional, foi aí, non? Ese comezo dese... Eu era moi aficionada aos concursos, eu desde pequeniña, é dicir, ao final sempre me gustaba cantar, entón se había unha opción e algún escenario onde poder actuar, pois aí estaba
contaba sempre co apoio dos meus pais, que sempre o digo, e efectivamente, pois, a canteira de Cantareiros foi ese último concurso no que, bueno, pois dei un pasiño máis e digo, bueno, pois vou a empezar a gravar unhas cancións, que me graven un disco, que gravemos, e empezou todo, pois, sendo, pensando que todo o mundo se quedaría aí, non? Que un hobby desa nena que lle encantaba cantar, e listo, facemos aí o disco e que xa se queda todo aí. Entonces, pois non pasou iso. Ao final, esta profesión levo moi dentro, e a música levo moi dentro, e non podía quedarse aí nada máis, non? Entonces, aí empezou o traballo, a constancia, o sacrificio desta profesión, e ata o día de hoxe. E aí seguimos, e aí despois de, ojo, desde o meu primeiro disco, que sí que o primeiro disco era casi o que decíamos, ese regalo dos meus pais e demais, pois oye, espera que vou facer agora recap dos anos. Dimo tú, te lo aí. Dilo tú. Porque corrobórame esta información, pero tú gañaches o Canteira de Cantareiros con 17 anos. 17 e o disco saquei no co 18, sí, efectivamente. Entón, 2002 foi o de a Canteira de Cantareiros, o disco non sei se fora no 2002 ou no 2003. Pode ser que coincidiran ano, depende de... Sí, claro, sí, pero igual foi no 2002, igual, sí. Pode ser, sí. Porque ás veces bueno, un ano ten moitos meses 12 para ser exactos, entón, pois jova, é que... Pero son, imagínate, levo, pois, 23... É que eso, teñome que hasta me emocione eu sola pensar eso. É que son moitos anos, é que tú date conta dun detalle. Eu ainda onte... Sí, espera, que... No, antonte. É que xa non sei en que viu. Tedes que perdonar. Estaba eu no medio dun concerto, era un concerto así bastante íntimo, entón ás veces dá pé, non? O público é moi cercano, entón estábamos, non sei a santo de que, porque a mí ás veces vaiseme moito así a pinza. Entón eu dixen algo así, fixen alusión a eso de que moitas veces pois acabas en certos sitios sin pretendelo, non é que teñas, é dicir, ti por moito que foras a concursos, pois igual non era todo ou nada ten que ser isto, é simplemente, pois mira, isto é o que me mola, vou sacar este disco e porque me fai ilusión, e polo menos aí queda, non? E despois xa a vida dirá, e aquí estás. E eu dicía ao público que eu comecei cando era cativa, pois na miña terraza cunha raqueta de tenis. Claro, cada unha é un cepillo, é así. É ca escoba, co pau da escoba. Tal cual. E sin querer, cas bromas, aquí estamos, non? Ca túa guitarriña, aí estamos. Non sei ti, porque tampouco quero... A ver, a vida é así, a vida é ese contraste entre o doce e o amargo, pero imagino que a ti tamén che pasará que pues, terás tido moitos momentos de buf e de plantexarte cousas e de facer se che costa arriba ou de incluso plantexarte de deixalo por momentos. Pois mira, esta pregunta sempre xa me fixeron e fanma e sale moitas veces. E fíjate que en toda a miña carreira eu nunca é dicir, si que hai momentos moi jodidos, porque si que os hai, é dicir, cando estás en plan xaneiro despois de febreiro, é dicir, non che chegan aquí os concertos, nadie te chama, igual isto acaba aquí. La leche, é dicir, hai momentos, claro que sí, por suposto, pero nunca tuve esa sensación de querer deixalo, porque eu creo que unha das virtudes que teño, e agora o digo, é a constancia. Sí. Como todo nesta vida, a constancia é a que nos leva ao éxito, para que o éxito é tan relativo, é moi relativo. Eu considero-me totalmente exitosa porque estou vivindo exclusivamente da miña profesión e do que realmente me gusta, porque moita xente está pensando, oi, tiñas que ter como máis é dicir, pero que é o éxito? Que é o éxito? É que a clave, o sea, a resposta do éxito é que é o éxito. Que é o éxito? Porque depende, é dicir, porque ás veces están nos vendendo xa non só como un prototipo do que supostamente é o éxito, senón como un prototipo de o que ten o camiño, non? Exacto. É dicir, parece que só hai un camiño, que só hai un éxito e que o éxito é algo como un machín global, e para nada é así. Claro. De feito, a medida que camiñas na vida, pasan cousas, e igual pois hai momentos na vida no que aprecias máis unhas cousas ou non lle das aprecio a outras e despois suceden entón, que é o éxito? No? Totalmente, é así. E eu creo que nesta vida é o que decíamos, ao final hai esta como todas as profesións, tengo eses momentos por máis amargo tal, pero claro, a satisfacción de que subirte a un escenario e o que vivimos nós
no escenario, eso, que nos sabe? Nos, e eso xa se fai completo, non? 100%, porque ademais, a min polo menos pásame que todas as cousas pois menos bonitas, non, desta profesión, sobre todo cando eres artista independiente e tú te lo guisas, tú te lo comes, eu que sei, hoxe ás 00:00 vais a ir un novo videoclip que aínda non teño a versión final en man e aquí estamos, eu aquí respirando fondo, sabes, facendo respiracións así, rollo de con ese pensamento de dicir vai ir ben, non che queda outra que confiar na vida, non na xente, pero forma parte do rollo. Ás veces cando estás así diste madre mía, pa que me meto nesto? Non, eu pregúntome moitas veces pa que me meto nesto, porque ao final é moi bonito subir a un escenario, pero a xente moitas veces ignora o nivel de responsabilidade que tes encima, tamén de certa presión, porque ao final tú queres sair, facelo ben, que é o teu traballo, pero igual un día estás un pouquiño tocada ou tal, e xa non vas igual. E logo os factores externos que xogan, xa sabemos, sobre todo do sonido, do son, de que este... estar cómoda, tamén, moitas cousas. Tantas cousas, que ao final somos unha cadea humana, non é unha única persoa traballando aquí. Entón, claro, é o que creo, non hai un único camiño, é isto, o sea, decir, ás veces ten esas cousas así, esas dificultades, pero eu despois, claro, subes ao escenario, tes esa cousa aí dentro e diste, como vou deixar? É como vas deixar? É que isto ten un imán que ao final, cando te metes isto que é imposible, non te deixa. 100%. Pero bueno, somos afortunadas. Por iso que eu, cando digo que levo os 20 e pico anos vivindo exclusivamente da música, moitas veces hasta me pellizco e digo, é que non é nada fácil. E iso realmente é o éxito para min. E por iso me considero a persona máis exitosa del mundo. 100%. Sí, é que, é dicir, entre outras cousas, aquí sí que me gustaría falar un pouquiño de, pois, precisamente deses inicios teus na canteira de cantareiros, porque gustaríame saber un pouco como viviches ti, porque eu non lembro, o sea, son malísima cas matemáticas, non sei que anos tiña no 2002, que tería eu? Tú cantos anos 10 anos, por aí. Tú cantos anos me levas? A ver, agora mira, cantos anos eu son tes? do 92, teño 32, non sei contar, mira que 10 anos. Pois sí, no, menos. Menos, ostras, xa non sei contar. Madre de Dios, ahora non me meto expresión que tampouco son de números. Mira, eu son tan mala en números que se fora un pouco mellor, igual, económicamente iríame un pouco mellor, sabes? Bueno, da igual, eu era cativa, é dicir, sí, bueno, tú ahora... Non te iba a dicir cantos tes. Eu teño 39. Eu son do 85. Bueno, entonces tú da igual. Eu non estaba, vía como un rollo de, a ver, porque tamén é verdade, depende que idade teñas, ves a xente como moito máis maior, sabes? É dicir, se tú aí tiñas 17, eu tiña uns poucos menos, pois eu víate, sabes, como unha adulta, sabes? Eu ainda estaba aí, claro, eu era unha nena. No cascarón. Entón, claro, eu lembro de ver esa edición, o sea, porque ademais foi a primeira edición. A primeira. Eso naceu un pouco no medio daquela efervescencia. Da Operación Triunfo e todo eso, sí. Isto era como rollo, Operación Triunfo da Televisión de Galicia. Entón, claro, eu lembro de, o sea, eso seguímolo moitísima xente, o sea, eso foi unha cousa loca. Eu lembro de verte os benres, de rollo de, eu era rollo de fan, de rollo de quero que gañe Lucía, tal. Eras das millas, entón. Era. Non será porque estou No, de verdade, digo, porque teño como ese recordo, sabes? Porque ao final eu víate, eu dicía, mira, esta rapaza que ven o fai e tal. Apellídase Pérez, como a min. Claro. Nada de casualidade. Nada de casualidade. E ao final gañaches. E ti como... Porque eu vivino así, como espectadora, pero é ti que... No, eu sempre... mira, que é o que decía, que fora a moitos concursos antes. E eu é verdad que nunca fun demasiado... Ahora son competitiva conmigo mesma, que é o máis maravilloso. No? E daquela esa parte de competitiva... Que non me sale a palabra, competitiva e demais, nunca fun por eso, que sempre iba aos concursos sabendo que non iba a ganar. A cuestión era isso. E de feito, teño unha anécdota buenísima que era no Festival do Landro, que non sei se os
recordas, que era o Festival de Viveiro, que era na Plaza Maior, cunha orquesta en directo. Por certo, o director era Sierra, que faleceu fai uns días, que ele era tamén o arreglista da Naquiro, dos top destes de... E faleceu, pois fai pouco. Eu acórdome que ese festival, que era tamén pasando semifinales, eu dicía, ai no, que eu como non vou pasar a final, eu só levo unha canción preparada, e só levaba unha, e por logo estaba na final, e eu non me acordo, estudiando a letra no último, mira eu, que capacidade tiña eu. Claro, tú dicindo, non vai pasar. Sempre me botaba a dicir, sempre vía a xente moito mellor que a min. E de feito, pois eso, a cantidad de cancións foi tamén unha sorpresa. Además, eran diferente, como é agora. Ibase pasando, competías con unha persoa e ibas pasando a... Sí, porque antes era distinto. Ahora, eso cambiou moitísimo. A ver, tamén vai moitos anos. Foi moi bonito. Foi un premio inesperado, como todos os premios que tuve na, gran parte da miña vida, sí. Pero, é dicir, é o que dis, que ao final, eso, eu creo que ás veces das cousas máis fermosas que veñen na vida, igual algunhas sí que esperas, pero en xeral a maioría veñen sin contar. As boas e as malas, sí, é verdad. É verdad. Entón, pero ás veces, o mellor é moitas veces centrarnos no que sí que está da nosa man, porque ás veces tamén con esta obsesión, non de... Porque eu creo que a sociedade ás veces é moi cruel con estas cousas, non? Con isto que falamos de que si o éxito, que si tes que, sabes? Tes que. Exacto. Sabes? Entón xa tirar do carro da vida xa é bastante. Bastante é. O caso é que, claro, tú pasas por esa experiencia, lanzas o teu primeiro álbum... Que realmente, que eso gustaríame dicilo aquí, que ese, como dicía, que era o regalo dos meus pais, foi tal cual, é dicir, o premio dese concurso, que agora é algo material, danche diñeiro, que para facer unhas túas primeiras, como digo, é unha axuda. Sí, pero como outros concursos que hai, eu que sei, eu tamén no seu momento, se eu non levase un premio no concurso da Deputación, por exemplo, que ahora son os premios NARF, eu non podería ter grabado o disco de Casandra, é dicir, que ás veces non é por, quero cartos ou tal, é que ás veces, sobre todo cando empezas unha carreira artística, a non ser que sexas fillo de ricos, exacto, que non é o meu caso, non é, eu tampouco. Entón, claro, dis tú, de algún lado tens que sacar recursos, porque é verdad que con estas dúas mans pódense facer moitas cousas, pero xa despois chega un punto no que hai que soltar billete. E o billete ten que sair de algún lado. Total. Pero por iso que os meus pais tuveron moito mérito, porque eu ese premio era realmente unha escultura, non me acordo agora o autor, que me acordo que modera o premio, dera Manolo Escobar, e dixo... Ostras, cuidado, Dixo... Recibirás muchos más premios en la vida, pero tan pesado como este ninguno, porque además pesa muchísimo. Entonces non me deran nada económico, non fora nada, que é o que dicimos agora, que eso axuda moito. E meus pais, que é o que digo, que son totalmente xente normal, de carteiros aí, de familia e demás, dixeron, pues xa que estes tantas ganas, pues vamos a regalar, é dicir, se non che, igual é a tua herencia que vas ter na tua vida, igual é esa, así que se queres gravar un disco, aí, me pagaron meus pais ese disco, que tamén é unha anécdota moi bonita, que miña mãe, despois logo, cando iba repartindo, tamén queres un disco de miña pequena, de Lucía, tamén iba vendendo, así que mira, porque claro, era de carteira rural, entón, eso nada mellor, porque iso, levarche o produto a casa, aí é que mi mãe, miña mãe era xa unha visionaria, mi madriña. Entón, eso é moi bonito. Eso é moi bonito e aí, sí, foi o... Jova. Sí. Claro, é verdad que ti, pois iso, tiñas ganas de facer ese disco, e como dis tú, pois en principio sin pretensión, e a vida foiche levando, porque, a ver se estou eu aquí equivocada, pero non moito máis tarde estiveches en Viña del Mar. En Viña del Mar? Que non é cosa menor. Oye, que ese foi un... que está moi fuerte. Eso, oye, además eu tiña, tiña 18 anos, ou 18 anos ou por aí. Sí.
é que estuve dúas veces. É que estiveches 2 veces, é que é verdad. Estuve, pero a segunda foi, bueno, unha que me caiu maravillosa, pero bueno, a primeira vez estuve cunha canción que, bueno, claro que decía, era un soño cumplido, porque imagínate, era o escenario da Quinta Vergara ali en Chile, diante de miles de persoas, cunha orquesta en directo para ti, é dicir, eso foi un auténtico soño. E de feito, ali a canción que se chamaba Que haría contigo resultara super bonito, encantaralle moito, de feito que dei nas tres finalistas. Un dos discos daquela editárase alá, estuvera un mes de xira por espacios grandes e menos grandes, sitios moi pequeniños de bares, bueno, foron experiencias super enriquecedoras. E despois logo a segunda vez foi que invitaban as 10 cancións gañadoras dos últimos 10 anos. A miña canción non fora gañadora, pero si fora unha canción que naquele momento o meu produtor e manager Chema Purón ganara con Gisela. Entón aí o protagonismo é a canción. A canción. Entón o autor elixe que encantaba a canción. En ese momento estábamos traballando xuntos, entón fun cantar por segunda vez a Viña del Mar por iso. A canción que no seu momento cantara Gisela. Sí. Entón pun eu a segunda vez. E foi un regalazo, sí. É que, jova, independientemente estar nun festival así, o sea, que é que de verdade, é que isto... No, impoñía. O meu podcast de hoxe vais a resumir en eu dicir 20 veces non é cousa menor. O dicho de outra maneira. No. É cousa maior. E además é moi curioso do Festival de Viña del Mar, si entrades e mirades, o público chamanlle o monstro. Por que lle chamaran o monstro? Ostras. Porque eso xa é moi forte. É dicir, o público dai desa Quinta Vergara é quen manda. E se un artista non lle gustas, te abuchea e te saca del escenario. Como vin eu a Andy e Lucas largarlos del escenario. Tal cual así. Eso sí que son vivencias, Lucía. O demais son tonterías. Decía, queréis outra? Os miles de persoas. No, fuera. Eso é moi forte. E así, se lle gustas, é dicir, te eleva. Pero, por exemplo, eu tamén vira, porque no Festival de Viña del Mar hai a parte de competencia e de concurso, que é a parte folclórica e a parte internacional, que era onde iba eu, e logo, despois, a parte de mostrar de concertos, mini concertos, por decirlo así, de artistas top, é dicir, desde Maná, desde Elton John, Tom Jones, bueno, todos os top que podas ver. Claro, que ten tamén como esa parte de exhibición, non? De mostra. Exacto. Sí. E de feito, acordo que tamén era nos momentos tamén cando estaba aí a flor de pele, aí álgidos momentos de Amaral, que claro, era entrar con bo pé no Festival de Viña del Mar e entrar con bo pé en todo Latinoamérica. É que, cuidado. E recordo que despois comentaban que era como que a Amaral lle costara ganar su público, pero ao final se lo ganó. É que sí que é verdad que ás veces non é porque hai cousas as que, hai que darlle unha oportunidade un pouco máis, sabes? Sí, e despois entra, e cando claro. entra, sabes? Sí. Pero bueno, é curioso aí o fenómeno do público, ¿no? Porque eu vivín, é dicir, imagínate, eso impacta, para un artista que está arriba do escenario que te larguen, eso, además Andy Lucas que xa tiña a trayectoria aquí en España, aquí a full. Que imagino que daquela estaba moi a tope, sí, porque igual ahora pensas, a xente pensa na actualidade, pero claro, isto nos anos nos que estamos falando, estes señores rodaban moitísimo, era unha cousa... Sí. Pero bueno, foron experiencias, e Viña del Mar foi algo moi bonito, sí, además que o público, non sei, o público de chileno son moi agradecidos. É que é onde che quero preguntar, porque ti estiveches obviamente en Chile, estiveches en Viña del Mar, non sei se estiveches máis veces, ahora me dirás, pero é que non estiveches só en Chile. O sea, tú en América Latina estiveches en máis lugares. Pode ser? Sí. O sea, contame aí a túa relación con América Latina. Bueno, tamén moito a conexión tamén é por ser galega. Tamén. Eu digo, ao final, é que temos moita sorte de ser galegos. E despois, por exemplo, de Chile, sí que nunha das viaxes xa estuvemos tamén en Argentina, estuvemos Argentina, Uruguai e Chile, fixéramos aí pola nosa conta, pero por logo moitas das conexións que teño con Latinoamérica, con distintas
partes do mundo é gracias á diáspora galega. Ser galega e iso é unha sorte, porque é o que decimos, os asturianos realmente non teñen eso, e iso é gracias a esa lingua, gracias a esta cultura forte que temos, e vivín, pois eso, estuve tamén cantando en Panamá, por exemplo, pois logo en Nueva York ainda fixen fai pouquiño. É que é verdad, que aí cando falamos aí atrás para xendar isto, non sei se mo dixeras ti ou se vin eu algo que publicaches, non? Que dixeches ti, vou estar liada hasta X. Claro. E de repente vixo a Lucía que iba fuches a Nova York, en New máis? E logo estuve tamén en Canadá, pero en Canadá estuve en colonia portuguesa, tamén. É que era un chivo, é que aí ia che dicir, porque tú ia che dicir xusto, dísme tú, que si, polos galegos, eu digo, ostra, claro, como lle pasa a Sé Amaro tamén, e por exemplo, o João Pedro Pais, que, claro, son artistas, o sea, por exemplo, tanto Sé Amaro, ainda que fan estilos diferentes, pero son moi similares en base a que son deste tipo de artistas que teñen un arraigo co público que flipas, que levan moitos anos de carreira, entón tamén hai como ese, sabes, hai toda esa traxectoria detrás, e o que é estes portugueses que están en Estados Unidos, por exemplo, porque Sé Amaro estivo en Venezuela, en Francia, en Suiza, Francia, Suiza, Estados Unidos, Canadá, aí hai peña portuguesa clamando polos portugueses. Tal cual. Sí. E tú fuches consento. E eu tuve, pero fixen un concerto eu. É dicir, non era... Entonces, eso era maravilloso, imagínate, cantando eu. Encima, cantaba, a gran maioría das cancións cantabas en galego. E os portugueses encantados. Encantados, porque ao final nos entendemos tan ben. Sí. Pero foi algo moi bonito, porque claro, aí xa era dar un pasiño máis, non? Que era que non era cantar a canción con Sé Amaro no concerto de Sé Amaro. Claro, era algo máis. Eso está moi ben. Claro. Sí. E de feito, ahora neste verán vou a estar nas Azores. Vou a estar aí facendo aí, é un medio benéfico aí con algo, pero vai ser algo moi bonito en xullo. Estaremos alá. Que chulada. Ainda non puxen ali un pé. O sea que non fai falta ir cantar, que non me importaría ir dar un paseo. De turismo. Eu tiña ganas, mira, además eu tiña ganas de ir de conocelo, porque sí que Madeira sí coñezo, pero o que as Azores eu tiña moitísimas, digo, jope, pois este ano xa doble, disfrutaremos a través da música e disfrutaremos tamén de pasear un pouco e conocela, sí. Jova, que maravilla. Entón, pois que é que ves, é que ás veces é iso de o que empeza por ser unha colaboración e tal, pois mira tú. Pero tamén é sempre o digo, que é porque se non houbera conexión nese primeiro dúo, pois adiós moi bueno, facemos o dúo tal, funcionou maravillosamente ben, e adiós moi bueno, camiños diferentes. Entón, neste caso non. Eu teñolle moito que agradecer precisamente a Sé Amaro, sempre por ese apoio, por esa, pois el sempre tamén quere que a mí me vaya ben, entonces é moi non me sale a palabra, generoso, moi generoso, e iso fai máis grande aínda, sí. É que, por exemplo, eu mesmamente, eu agora estou preparando un novo álbum e vai ter varias colaboracións, cousa que, por exemplo, no anterior non tiven absolutamente ningunha, non? E ás veces pois mira, a vida, vas facendo tal. E nesta vou ter varias. Varias das cancións tiñas, pero clarísimamente no minuto cero e tal, eu estou como super contenta, super orgullosa, e vou tirar de compañeiras que a priori estamos como un pouco na mesma trincheira, entendes? E nin o fago sin querer, nin o fago a propósito, porque ás veces parece que a xente pensa que, claro, tú vas buscar a colaboración como por interés, non? De vou intentar colaborar con alguén que teña, pois eu que sei, máis seguidores que a min, máis tal, o sea, obviamente sempre vai haber unha sinerxia, pero tanto entre públicos grandes como entre públicos pequenos. Pero para min o importante é a canción, que está por riba de todo, e despois que é o que dis tú, que importante é a conexión, porque é verdade que tú podes colaborar con alguén porque xurdiu ou tal, ou tamén por interés, sabes, porque a veces funciona así entre discográficas e tal, e pois é o que dis, cada un polo seu lado e tal, que tamén é unha maneira, sabes, pero é verdade que aí morre o conto. E ás veces o bonito disto é que sexa algo vivo, que non sexa, é dicir, esa cousa de despois vos
entendervos tan ben e estar tan Que non é cómodos. doado. Non é doado. Non é doado. Porque cada un despois ten o seu Claro, universo. e ao final non é que teñamos, pero bueno, esa parte de ego, non? Sí. Que bueno, que os artistas tamén, esa parte de ego, eu creo, no escenario, é dicir, sempre... A ver, un mínimo tes que ter. Tes que ter. Porque non, o ego, é dicir, o ego desmedido, o ego en canto te pasas dunha raya, Xa, é malo. exacto. Pero un mínimo de ego, vamos a chamar, mellor dito, non sei, confianza en ti, sabes? É dicir, un mínimo de ego, o sea, tes que ter no sentido de, senón tú subes ao escenario e cagas tipo la patada. Sí, claro, que tes que ter... Sí. Sí, é que, é dicir, tú podes ser humilde e ao mesmo tempo dicir, aquí estou eu e non lle vou quitar mérito ningún ao que estou facendo. Exacto. Sabes, porque tamén é ir de falsa humildade, eso tamén é bastante... Pero eso tamén aprendín cos anos, porque eu era así como de... Digo, pues no, é verdade, é dicir, hai que empoderar. Eu creo que eso además sáleche mellor todo, é dicir, é como que... Sí. Así, é así. Eu aprendí no hai relativamente pouco, porque claro, ao final pasas por fases. Claro. Eu pasei, claro, cando comezas, como eres... É dicir, como non sabes de que vai isto, e hai moitas cousas que non as sabes ata que non te enfrentas a elas, pois tú andas só movida pola ilusión, por ese motor de eu só quero facer isto, e vas con un sorriso de orella a orella pensando que o mundo é cor de rosa, maravilloso, e pois vas te enfrentando a cousas. E aí onde vas... pois por momentos levando golpes, decepcións, chorando un pouquiño, esas cousas todas. E no medio de todo isto é onde eu cheguei a pasar por unha fase, tamén é verdad que despois mezclanse cousas persoais, e tamén depende como estes no plano persoal, porque se non estás forte... Eso, por suposto. O sea, porque se tú estás mal a nivel persoal, subir a un escenario, a poñerte diante de xente, cando tú estás igual ca autoestima polo chan, xa non só a nivel artístico, a todos os niveles e tal, eso é moi complicado. Porque unha cousa que, é dicir, tú estás aí tocando, e de repente aí vai un acorde ao pau, vale, tú si estás genial, nadie vai apreciar eso. Sin embargo, se tú estás mal, xa todo o mundo che vai ver que che cambiou a cara, que se torce o concerto inteiro, que te estás rayando. É dicir, son cousas e cousas que depois te condicionan a hora de navegar. É o que dis tú, o sea, un mínimo de eso, de dicir, jova, aquí estou eu fago isto, e non lle vou quitar o mérito que ten. Tampouco me vou flipar, pero darte o... Sí, é así. Sí, totalmente. Eu creo que así vai mellor todo. Ao final, a xente, non sei, é como que, sí, hai que valorarse, hai que... Sí. Pero con todo, porque nós aquí estamos falando da perspectiva de artistas, pero que isto é aplicable á vida e a toda a xente, sabes? É dicir, no fliparnos, pero non lle quitemos mérito ao que facemos. Eu digo, ainda que non lle guste a ninguén, eu agora estou moi no plano de, porque non sei se a ti che pasou algunha vez, pero eu polo menos ás veces digo, non sei, parece que conecto co público hasta aquí, daqui para aquí parece que non conecto, tamén ás veces pregúntome que se cadra unha intentas achar nun lugar que non é o adecuado, que isto ao final é como unha relación amorosa, que igual tú me gustas e yo non te gusto, por moito que me empeñe non che vou gustar, sabes? Sí, pero bueno, ao final, como dicimos, os límites, é que poñerlle marcos aos nada, como non é. Mira, eu aí xa hai anos digo, mira, se agora me apetece facer unha bachata en galego que fai, pois a fago, que pode salir non conectar ca xente, pois mira, pois non, pero fíxena, quería facer. Tamén ás veces hai que errar, é dicir, eu quero facer isto, e falo e dis, vale, saiu como carallo. Exactamente. Bueno, pero hai que equivocarse tamén de vez en cando. Totalmente. Que nunca é 100% para min, o sea, non considero o sea, é un aprendizaxe máis, é dicir, é así, de eso se trata. Forma parte, eses son os onde máis aprende, onde máis aprende. Sin duda. A ver, eu quero aquí preguntarche polo tema. A ver, pero como non che quero, o sea, o que quero preguntarche antes de nada é, si tú, cando saíches da canteira de Cantareiros, falamos dese disquiño que con tanto amor os teus pais tal, levas xa, a ver, atención, agora a ver. Levas 7, pode ser? 7 discos, 7. Dende o último, a ver se eu digo, dende o último lanzaches algún single
Incluso aí, mira, agora non me acordo do título, pero cal é o que lanzaches aí atrás hai non moito? Tanto... Ainda así, quixente moito máis que a mí. Esa, que ten unha trompeta, pode ser que tiña unha trompeta. Ten, hai uns metales aí a fuga. E non gravou Mary a trompeta, pode ser? No, Mary gravou en Na miña pel. En Na miña pel. Outra cosa que temos en común, alén do apelido, é que as dúas tocamos con Mary. Pero que casualidade, Mary foi outra casualidade tamén, outra, pero bueno, maravilla. Pero Mary gravara, estuvera na miña pel. Si, é verdad, que ainda era máis para atrás. Claro, que eu cos títulos xa me empezo a liar. Normal. Con dicirche que, o sea, non penses que é un rollo de os títulos, así que pásame cas miñas propias cancións. Normal. Teño quedado mal nalgúna ocasión. Sabes, de ir a xunto unha persona e dicir, sí, porque o meu último tema, quedarme así e dicir, non me acordo. O sea, de darme así un tal da emoción. Eu quedar fatal, así que non me pásame comigo. Pero, é dicir, é verdad, este síngelo de tanto, que engancha bastante, que deste aí. A verdade é que funcionou super guai, e ao final é o camiño ahora que queremos facer, non? Ao final, ese aire que eu levaba intentando querer facer algo así, pero ao final eu teño que dicir que, claro, a parte de composición para min é agora bastante, levo os últimos anos poñéndome a iso, pero para min era totalmente novedad. Eu sempre veño da escola de que me planteaban cancións. Claro, tú máis de intérprete, de tú escoller o que tal. Que claro, a mí parecíame super complicado, pero claro, ahora que te pos... É dicir, pódese facer, porque podemos facer, podo aportar, e sempre vai ser máis enriquecedor e máis meu, non? Entonces levaba bastante tempo atrás intentando conseguir o que conseguín con tanto, que era esa canción onde mesturamos aí pues, un pouco aire tamén mexicano, algo que non recordo, que ao final está moi na identidade dos galegos, pero que fora en galego, e unha canción que tamén fora tamén comigo, que era unha canción vibrante, enérxica. Que dis tú, eu aquí vexo. Sí, unha canción que funcionara nos directos, como é que funciona. Entonces, esta está como reunindo moitos elementos que levaba tempo querendo. A verdad que o público gustou moito e por aí iremos. Estás camiñando cara a un novo álbum ou estás de tranquis? No, sí, o álbum hai que facelo porque o rollo é que como estamos nos mundos que estamos locos, é dicir, desde Na miña pel que che dicía, esa canción non a teño físicamente materializada nun disco. Entonces hai moitos singles que están aí, pero que non están metidos nun disco co meu libreto, cas súas letras que eu quero. Mira, cal é o que ten tal canción? É que a min pasa. Cando veño os concertos, que realmente, ao final, vendemos os discos nos concertos, e benditos, porque eu vendo moitos discos nos concertos. A min pásame igual, contra todo pronóstico, porque pola razón que sexa, o público que teño eu ainda compra discos. Eu compran discos, entonces veñen que a canción esa, digo, no, é que non teño, está no aire, pero entonces eu para o próximo ano sí que quero xa meter todas estas músicas todas nun CD, sí. Que ao final, bueno, tamén hai que ir xogando, non, cos tempos, porque ao final tú lanzas un álbum, entre medias vas compoñendo, non sei canto pasou, cando foi o último álbum que cando lanzaste? Pois, madre mía, é que foi o Digo Chongale, chamaba Os 15 Soles, que foi onde celebrei os 15 anos no mundo da música, e aí reunín, foi un disco moi bonito, que foron cancións realmente que me molaban, é dicir, metín a Rumboia, que era unha canción... Sí, que vinche un vídeo aí, non sabía si estaba en algún álbum ou si... Pois metín, eran cancións que me representaran en algún momento da miña vida. Encima fixen colaboracións que estuvo Susana Seivane, Rosa Cedrón, Toñito de Poi, Chenoa cantando en galego. Ostras! Eso non é cousa menor. Eso non é cousa menor, que é a frase deste podcast. Sí. Eso foi bueno.
Que máis? Agora vou me olvidar de moitos. De meu irmán Xavier Vizcaíno. É verdad, tamén che quería preguntar polo teu irmão. O meu irmão, que bueno, é verdad que foi moi bonito. Con Sito Sedes que era o avó dos satélites de toda a vida, que faleceu. Fai un... Sí, que mira, quedeime cas ganas porque il sempre fixéramos Moraima xuntos. E quedárase, il sempre, a ver se vamos ao lugar, facelo. E ao final unha cousa, e digo, quedoume ca pena de non habela feita, porque a gravamos, pero nunca fixemos público, cantando xuntos. Pero, entón foi o último disco, foi ese, o 15 soles, e nada, e agora virá outro cando próximamente, porque sí. Sí, bueno, pero sin presión. Sí. Eu, por exemplo, estou dicindo sempre, a final de ano, claro, eu empezo a rayar, porque eu son super, sabes, é dicir, son moi exixente comigo mesmo, así me vai. No, pero é bom. Sí, entón, claro, pero depois tamén, sabes, tamén co tempo vou aprendendo a darlle a volta á tortilla, sabes, porque digo, que nunca están as cousas perfectas. Quen vai morrer se eu non saco disco? Se en vez de sacalo ao final de ano, saco ao inicio do que ven. Pero conste que eu, desta vez, estou obsesionada con sacalo ao final de ano por superstición. Bueno, pues mira, se é algo, pues entón é lo que levar a cabo porque así. Claro que sexa en ano impar. Porque eu, hasta ahora fun sacando as cousas en ano impar, excepto o disco anterior, que foi en ano par, 2020. 2020, que xo é xusto, as claro. portas da pandemia. E foi todo como foi. Sabes, entón digo eu, mira. Pues pero mira, bueno. Pues si tú crees, faino así. A ver, despois a vida, a ver, sabes, eu que quero que quede ben. Eu como, é dicir, eu no meu caso non estou con discográficas nin nada. Iso ten pros e ten contras. Segundo pro, é dicir, non teño unhas datas de ou cumples, bueno, tamén é outra forma de tal. Entón digo eu agora a miña premisa é os temas teñen que estar que disto estos. Exactamente. Porque é o que quero. É que iso é o máis importante, sin duda. Sí. É porque ao final é o que dicimos logo, cando xa sacas, eso xa quedou para toda a vida. Eso xa quedou. Tal e como despois logo é verdade, o da autoexigencia, claro, porque nunca vai estar sempre. Logo vas coitar de, por que non teria que subir aquilo, tal, en plan, xa nos vamos a... saber, o sea, hai que ser exigentes, pero hai que saber soltar. Porque eso foi o que aprendín, eu fixen audiovisuais, non? Entón, claro, en audiovisual, como, é dicir, por un lado apretannos moito, e daí é onde naceu esta vena miña tan exixente, porque eu realmente era un pouco máis fly, pero é como que, sabes, salín dese molde, non? De aprender a pero tamén nos ensinaron de rollo de, mira, isto ten que ter un equilibrio entre intentar facer o mellor posible e soltar, porque tú non podes estar o día de mañá cando sexas profesional, sexa no audiovisual, no que sexa, non podes estar 1000 anos para entregar unha cousa. É así. Que a música pasa un pouco igual, que a min polo menos sí que me pasa que hai cousas que eu digo, obviamente, podían estar 1000 veces mellor, pero tamén pasoume de avergonzarme de cousas, pero do día de hoxe digo eu, mira, a que non lle guste, pareceme ideal, pero todo forma parte do momento que eras, o sea, decía, no que eras nese momento, a nivel compositivo, a nivel narrativo, a nivel recursos tamén. Sabes, porque as primeiras cousas que fixen foi grabándome de forma caseira, non había outra cousa. Entón, podía dar en algo, como podía non dar en nada, e xa está, era o que me apetecía facer. Tampouco hai que non teño como esa cousa de teño que demostrarlle algo a ninguén. Como dicen por aí, non demostrar, hai que mostrarse. Hai que mostrarse. É quen queira, lle mole ben, é quen non pode estar. É teu irmão. Pois mira, meu irmão, sempre dicimos que somos os... porque, bueno, ovellas negras, entre comillas, como dicime, temos a anécdota buenísima que decían por aí, pois oye, cos pais que traballadores eran e saliron os fillos músicos. Os pobriños. Eso, tal cual os coitamos. Isto é moi fuerte. Pero tal cual é así. Entón, é casual porque fíjate que meu irmão, eu a música, como dicía, levaba dende nena cantando, tal. Entón, meu irmão sí que a música veulle máis tarde, de unha forma máis tardía, no que na adolescencia, que empezaba a tocar aí, logo tuvo un grupete, logo anduvo tamén nunha orquesta que fixera, e a verdad que, bueno, eu sempre digo que o proxecto del me parece fascinante, só que il tamén, como vai por outros derroteros, dice, il está
en contra das redes sociais, non lle gusta nada todo isto. Cada vez... É dicir, claro, e lee esa parte bohemia, sí, claro. que claro, pero que isto é necesario, sí, é que se non vai non chega. Entón, eu creo que fai un traballo maravilloso, despois logo tamén, ao final, tamén toca comigo, está nos concertos, entonces, bueno, a verdad que moi ben, porque ao final é o que dicimos, nós vivimos experiencias que non só sabemos o que é, ¿no? Sí. E compartila ca persona que queres tanto como un irmão, pues imagínate. Sí. De feito, agora vai próximamente vai a sacar aí unha música nova que pinta moi ben, Porque, o sea, por si alguén non sabe claro, o que non estamos dixemos falando, o nombre. el ten o seu proxecto, chamase Vizcaíno. Sí, Xavier Vizcaíno. Ahora xa Xavier Vizcaíno. Sí, pero sí. Bueno, Vizcaíno tamén sí, a verdad que fai todo música tamén en galego, moi bonito. Pois para quen queira ir curiosear, porque ten cousas moi interesantes, joa. E agora vamos ao meollo. Ao meollo, Bueno, o meollo da cuestión era o lugar. Eso, hombre. Isto é o meollo secundario. Neste Villa del Mar o lugar, que máis queremos? Que máis queremos? Ir no 2011 a Eurovisión é cosa menor. A ver, isto é tamén, lembro de isto, pois como espectadora, que isto ademais pilloume, eu estaba na carreira e tal, e de repente faise a cousa esta de destino Eurovisión e apareces ali ti. Como foi o conto? Bueno, pois a ver, é que mira, solo o primeiro que teño que dicir é que o único casting como tal que fixen na miña vida foi o de Eurovisión. Foi, decir, un casting que é unha cousa máis fría, máis fea del mundo. Oye, é unha cousa moi, pero bueno, que é necesario os castings. Entón, a cuestión é que eu estaba daquelas en Madrid, estaba co meu produtor, con Chema Purón, e vimos nas noticias que ese ano íbase facer a selección de Eurovisión a través de uns casting que casualmente había nas principais cidades, que era Madrid, como sempre, non? Madrid, Barcelona e non sei que. Entón eu estaba ali en Madrid, oye, pois sí, non ter nada que perder. Porque claro, Eurovisión, claro. Eu son eurofan, eu son fan de Eurovisión desde que teño uso de razón. Collía a miña mãe e máis eu, tiñamos as anotacións, eu soñaba con ir a Eurovisión, é que eu soñeino de verme nun escenario así, diante de miles e miles de persoas. Entón, digo, pois Eurovisión, pois ahora acabamos. Entón, casualmente, é que fixen o casting, que era cantar cancións de Eurovisión. Eu non sei a primeira canción, debía ser a de Bailar Pegados ou algo, cantei aí, sí. A de Bailar Pegados. Entonces pasei o casting a Barcelona. A cuestión é que me iban chamando, encima eran Yes Music, que eran os de Operación. Como Operación Triunfo. Encima estaba Noemí Galera, era como está, oye, aquí está Marta de Fórum Ceao, que son unha maravilla con sí, aí estamos saludando. Aí está. Sí. Entonces, claro, estaban os de Yes Music, que eran a Noemí Galera, todo o que estaba o furor da Operación Triunfo. Entonces digo, nada, pues pasas ao seguinte fase. E digo, pues paso ao seguinte. Eu é que non me imaginaba para nada. Paso a Barcelona hasta finalmente pasar a unhas galas xa que había de Televisión Española, que é ese Destino Eurovisión. Que eran 3 galas, eran 16 concursantes, 16 quedaban 8, deses 8 quedaban 3. E que as bromas fixeron un mini OT, sabes? Tal cual. E dices 3, pois casualmente salín eu gañadora, que a mí se me dicen que iba a salir eu, e aí sí que non mo creía, porque además que logo agora cos paso do tempo Televisión Española non querían que fora eu, querían que foran la boy band, los Saurin aí, querían. Pero alégrome saber que independientemente do que eles querían, si saliches ti é porque polo menos o voto foi transparente, digo eu, sí, sabes? É verdad, sí, porque de feito xa cando estábamos co punto de que un jurado nos elegirá bueno, aquel ano era un despropósito, era en plan tocaronche 3 cancións que non tuveches opción de elegir ni unha máis, esas 3 son as que creemos que para ti son as mellores. Que foi un pouco así de te encasqueto isto e tú intérprete. Eso foi realmente
gracias a Dios e la Virgen que non se volveu facer ese sistema de selección. Sí, porque é un pouco... Imagínate, a min plantearonme esas 3 cancións que era una, que era Abrázame, que era a canción, unha balada máis a favorita miña, por dicirlo seu, que me quiten lo bailao e, atención, Se la vi, it's all right. Imagínate xa o título pode dicir todo. Eu claro, que deime moito ca copla de que me quiten lo bailao, porque foi tamén a que foi a que máis tal, pero ahora mesmo eu fago memoria e non me lembro das outras, sabes? Porque No, claro, normal. Eso sonou nunha gala ou así e xa está, sabes? Bueno, a xente dos eurofans de hoxe, porque... Se la vi, sol rai, maravilloso. Imagínate, é dicir, eu entón, cando me plantearon... Francés e inglés para gañar votos, é unha cousa loca. Europe's living a celebration. No, é que hai cada historia que Eurovisión, mamá querida. Entonces, a verdad que como era un formato que era xa votado ao fracaso, así. Bueno, a min a cuestión que despois de todo eses agridulces de horribles, pois a cuestión que me elixiron un xurado que me quiten lo bailao. Entonces estábamos xa os 3 finalistas cada nosa canción, non? O Saurin, que era daquela que estaban nese Aurin, que era un grupo de boy band daquela. Non estaba Blas Cantó. Blas Cantó e este chico, Dani Fernández. Ai, é verdad, Dani Fernández, que lo estaban petando o Dani Fernández, fíjate. Estaban nesa, despois logo había unha chica que se chamaba Melisa. Entón, se notaba que no meollo do equipo, notábase que estaba a Televisión Española querían que fora los Aurin. Non querían que fora unha galega, eso primeiro. Xa, pero o problema é que o público me votou a min. Que non, claro, a hora de facer o casting non eran moi inconscientes de que estaban deixando pasar a unha galega. Porque o problema é que cando entra unha galega, de repente ponse toda Galicia a votar como se non houbera un mañana, sabes? E desde aquí que sala Lucía sí ou sí. E bueno, e ao final, fíjate que foi con un 68% da audiencia votou que, é dicir, non votaron solo os galegos. Non foi raspado, non foi, claro. non, é dicir... E aí me fun a Eurovisión, sendo, desgraciadamente, ata o momento, a única galega en representar a España no Festival de Eurovisión. Ollo, sí que é verdad, pero non a España. Claro, efectivamente. Que está a miña querida Verónica Codesal, que estuve fai un pouquiño con ela. Con Bélxica. Exactamente. Foi con Bélxica, e además de feitos, estuvemos nunha festa de Eurovisión en Vila García fai pouco, e estuvemos xuntas. Sí, que guai. Encantadora. Pero é verdad, sempre digo que foi unha galega, pero non foi representando a España. Claro, sí. Claro, entonces... Quen sabe se algún ano vai unha galega representando a Portugal? Non sei. A ver, eu dixo unha cousa. Non te creas que non pensei, Pero que o problema é que tiña que ser cantada como faz eu o portugués. Eu digo unha cousa. A min molaríame ir algún ano ao Festival da Canción. Ai, que maravilla. Vamos ter que facer algo xuntas. A min hai unha cousa que me bota para atrás. A ver, que é? Que se te elixen, podes renunciar. No, podes. Pois é que bueno, sí, podes sempre, poderá, pero non sei os contratos aí. Eu non valo para esas cousas. Eu salgo ali ao escenario e digo, perdón. Como unha que saliu agora dun casting que estivo facendo toda a cola, e cando lle toca por fin cantar, collo o micro e di, perdón, es que me está dando ansiedade, collo. Sabes, por esa sería eu, se vou algo deso, digo, perdón, está me dando ansiedade. Eso eso non é como es? Non é cosa menor, E iso que o ano que fuches ti, a ver, ahora non teño a lembranza visual, pero é dicir, ahora mismo creo que é aínda máis monstruoso o tema do escenario, así, daquela aínda era igual algo un pouco... Bueno, igual o escenario como tal, non sei, pero a nivel, por exemplo, porque eu como teño a Eurofans, este ano, por exemplo, decían que en Suiza había pouco o aforo que había era bastante menor que outros anos, é dicir, o propio estadio... É que engana moito, porque mesmamente o no Benidorm Fest, desde a tele,
vese dunha maneira, Sí. e subiron unhas fotos de como é o recinto. Sí, sí, E sí. claro, a xente flipaba porque o recinto sin, o sea, fora Sí. do que é o Benidorm Fest, parece moitísimo máis cativo. Sí, sí, pero sí. isto tamén pasa, eu que sei, é como o luar, Sí, sí, tú vas sí. ali de público, A televisión e sempre dache a engrandece. sensación de que tal, pero claro, tú polas cámaras, por tal, dache a sensación de que o espazo é moitísimo máis grande, etcétera, etcétera, porque a xente tamén pensa en Eurovisión como meramente a canción, bueno, e xa vou poñer entre comillas, Madre. porque ás veces penso que a canción é o de menos, o sea, que a xente Sí, está hoxe máis en día. pensando noutras cousas, Home, sí. obsesionada con outras cousas que non ca canción en sí. O tema O título é Festival da Canción de é que Eurovisión. pa min perdeuse moitas cousas. A ver, o meu máis alá xa de toda a movida Sí. Bastante asquerosa que hai detrás, Sí, con sí. moitas cousas, co tema Total, da votación, por con favor. todo o que está ocorrendo con Israel, Sí, etcétera, sí, etcétera. sí. Xa quitando ao lado iso, porque xa por si non fora Sí, pouco, sí. para min hai unha cousa xa esencial, se nos imos ao tema da música, e é por exemplo, claro, eu comparo moito con Portugal porque, claro, teño ese prisma portugués tamén e sigo moito o Festival da Canción e tal e cual, e a sensación que teño eu é que aínda cando falas con artistas portugueses e tal, dixe, eso, Sí, sabes, que non... algún dixe, isto non presta porque Sí. ao final é un pouco un O das- chanchullo, porque non Bueno. sei que, porque tal, pero aínda con todo, eu teño a sensación de que vayan cancións que che molen máis ou que che molen menos, o protagonismo é da canción, é dicir, no Festival da Canción, que é o equivalente ao noso Benidorm Fest, o protagonismo ten a canción, é dicir, é para mostra pois un botón de quen foi este ano, que tampouco eran os favoritos, de feito, cando saíron os Napa, cando saíron escollidos, a xente estaba rollo de vamos quedar últimos, porque claro, Portugal non está dentro do Five, a sorte que temos. Claro, porque senón España... Si non, a ver que día, que a veces estaríamos na final. Claro, é que... Eu pensando por min, Pero, claro, é que tamén depende do ano, do resto de cancións, Claro. etcétera. Despois, claro, como eu lle chamo os euroiluminados, que son os que están xa dicindo que vas quedar de última, Sí, antes sí. de que pase nada, que hasta poden ter toda a razón do mundo, porque, joder, ao final é xente que sabe cousas e tal e cual, pero eu vexo que no Festival da Canción non hai tanto artificio que é na gala. Vale, É dicir, de feito, eu a nivel son, é dicir, como espectadora que estás vendo algo a nivel son, eu disfrutaba un montón, cousa que no Benidorm Fest é insufrible. Sabes, fallos de son que os propios artistas se queixen diso, e o que vexo é que España dun tempo para aquí está máis obsesionada con dar piruetas e que a canción haga pum, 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 que decir, vamos facer, aínda que eu creo que é super bonita a combinación de que unha canción sexa pam, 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 que outro leva unha balada, pero que haxa esa diversidade. Exacto, É dicir, centrarnos na exacto. canción e tamén na mensaxe, no significado, porque nós, igual en España, decimos, no, que teña moito pum pum, pero é que en Europa sí que lle dan moito valor á canción, e de feito os Napa, os portugueses, fíjate que, mira que ao final ahora están sendo virais, pero super virais, porque mira, a canción fala, chámase Deslocados, e fala, eles son da Madeira, entón falan como dese sentir de que estás na cidade, din como que non lles chega tanto o corazón, o formigón, o sol non é diferente, entón di, eu son dunha illa que está no corazón do océano, é moi bonita. Entón, de repente, que isto é o que pasa moitas veces, que a xente pasa de todo, non lle presta atención, e basta que unha persoa lle presta atención, suba un TikTok, e de repente todo o mundo xa entra na canción. É así. Sabes, que ahora parece que é difícil que a xente... Entón, a xente, claro, hai moita xente en TikTok subindo como vídeos, pois eu que sei, mesmamente galegos que viven fora de Galiza, con esa canción. Hai xente, eu que sei, valencianos que viven, pois eu que sei, en Madrid, con esa canción como, sabes, facendo a súa. Entón, dis tú, hasta que punto, sabes, perdemos o rollo de a canción en sí. É que, e encima é como Benidorm Fest, que a final é aí onde radica todo, donde no noso caso, como non cambien outra vez, isto vai ser un despropósito, outro despropósito máis, porque que non temos que, pero o problema de todo é que xa temos o mercadeo da industria, e que xa empaña todo. Claro, o primeiro ano Benidorm Fest era tiña esa maxia de a ver que pasa. E non estaba todo como máis puro, non? Sí. Era máis puro. Claro, despois pero agora Cristo cas votacións. Bueno, pues xa sabemos, xa
Pero bueno, pero a nivel de o nivel de propostas, sí, pero polo menos había estaba non agora, o que dices tú? Conste que, por exemplo, en Portugal tamén sucede que en Portugal son 20, ainda son máis, que ás veces para analizar todo isto faiseme bola porque son moitas propostas. Pero en Portugal tamén teñen esa cousa de que convidan, creo que a 18 e 2 entras por directo. No, 2 entran de, é dicir, que se pode presentar calquera. E no Benidorm Fest tamén. Bueno, no Benidorm Fest no Benidorm Fest son en total, non sei cantos son en total agora. Son menos. Menos son fijo. Sí, 12, non sei se son 10. Ou serán bueno, xa, igual. 20 non son. No, 20 fijo que non. No. O que pasa é que sí que é verdad, é dicir, é como que as teles convidan a certos autores, o sea, no Benidorm Fest xa non sei 100% como é. Convidan a artistas. No, Benidorm Fest tú mandas a... Pero tú mandas, pero é dicir, hai uns que é convite e depois hai como 2 prazas ou así, ou non sei cantas prazas é, que entras por... elección interna. Un xurado, elección interna. O sea, que igual... No Benidorm Fest... É diferente. No Benidorm Fest é realmente... Solo que de cara a la galería realmente é todo a través de alguén de mandas a proposta, é dicir, é para todos igual e non hai ninguna candidato que pase directo ou que teña outra, son todas están claro, é que en Portugal polo menos, claro, porque no Benidorm estou un pouco máis desconectada, sabes, máis alá pois de cando xa se produce é o mecanismo, que é o que coñecemos todo o público. Pero en Portugal sí que é o 18, pois o xurado ou quen sexa, ou non sei quen é como que falan con diferentes autores, porque, mira, por exemplo, o ano que foi Salvador Sobral, con quen falaron foi con Luísa Sobral. Entón, ás veces os autores deciden tamén ir como intérpretes, por exemplo, este ano Emi Carl ou a Cantadeira, que se lle dixo, pero aí é onde vou eu, buscan na diversidade, non só chaman a xente de discográficas ou a xente máis coñecida. Por exemplo, chamaron a Cantadeira, que ela é unha artista independente e que fai unha cousa máis de tradicional. Pero depois chamaron a Fernando Daniel, que é o mítico que aquí sairía todo o día en 40 principais. Por exemplo, non? Sí, bueno, é un pouco no Benidorm Fest ven sendo o mesmo, solo que eso faise de trastienda, que é o que dicimos que realmente ao final é que está todo xampa, porque xa dices, vou a tirar deste autor e deste tal, entón xa non estás poñendo as mesmas persoas xa no mesmo balanza, non é? Entón, se tiro xa deste tal, que me mande a propuesta, non sei, entón xa, que é o que está pasando. Claro, non unha persona que independiente que poda mandar e que non é coñecida e que poda mandar unha proposta maravillosa, nin se escoita. É que, por exemplo, en Portugal este ano, creo que unha das que saliu seleccionada é Capital da Bulgaria, é o nome, mira, Capital da Bulgaria é o nome artístico dela. E de feito era gracioso porque a canción chamábase Lisboa. Entón era Capital da Bulgaria, Lisboa. Buenísimo, sabes? E Capital da Bulgaria, eu vexo, non, en redes tal o que fai, digo, a nivel infraestructura podería ser eu tranquilamente, sabes? É dicir, non digo, a nivel infraestructura, tal, non sei que, e dis tú, isto é bonito, que este Capital da Bulgaria, que este a Cantadeira, que este como esa tal, porque ademais a Emi Carl, que eu entrevistei para o programa de lá para cá, que podedes escoitar na Radio Galega, estiven falando do seu último álbum, aproveito aquí para dicir que vai estar en Galiza en novembro, así que tomade nota. E ela dicíame que o que máis lle molaba do Festival da Canção era o que era o propio festival en sí, polo bo rollo, o sea, pola, entre comillas, festa, entre aspas, non, de atoparse todos os compañeiros, de estar aí, sabes, que decía, vale, sí, é un rollo para seleccionar a alguén para Eurovisión, pero non teño ese sentimiento, porque ela xa foi outro ano como intérprete, e desta vez foi como autora e intérprete, e dixo, non teño como un sentir de competición, ao revés, sabes, é como unha festa de xuntarnos tal, e que prima a música por riba de todo. Eu realmente o que penso, claro, que é o que debería ser, que a frase é que prime a música encima de todo, é que lamentablemente non é así. No Benidorm Fest, como non cambien as tornas, pois eu tamén creo, eu sinceramente non quero comparar, pero eu creo que Televisión Española ten que darlle un pouco unha volta, porque creo que, o sea, por exemplo, eu vexo que a RTP
Claro, eu falo, a ver, eu ao final son galaico-portuguesa, sabes? Entón, é dicir, non quero... o sea, comparacións son odiosas. No, pero bueno, de vez en cando hai que facelas. A RTP non digo que sexan perfectos, e tamén teñen as súas cousas, e este festival tamén ten as súas cousas, pero vexo como un rollo máis solemne, sí, sabes? máis serio, máis elegante. serio. Sí, E parece, teño a sensación por veces que non, bueno, Benidorm Fest ou outras cousas similares para escoller alguén para Eurovisión, é como que a España está obsesionada co artificio, non? É dicir, que eu digo, vale, pode ser que un ano vai a alguén facendo 1000 piruetas, e é unha forma de entender a música. Eu, por exemplo, este ano o que fixo Melody, eu nin en 1000 anos me vixo facendo algo así. Pero xa empezando, xa non falo da voz, que tamén non. Falo xa físicamente. Eu, ainda que me puña ahora durísimo con el gimnasio, eu aí digo, no. O sea, por algún lado vai salir un brazo ou unha perna. Sabes? No, pero é verdad que si que ao final ese, non sei, eu tamén creo quero pensar que como isto todo é cíclico, ao final isto non pode, a ver, a donde vai ir máis, que son por logo tamén o de Eurovisión é realmente o Benidorm Fest, que intenta que é un mini Eurovisión, o intentan facer, ao final intentan eses ver videoclips. É dicir, que non quero ver un videoclip, quero ver un eso, todo uns escenos, claro, pero planos todo grande. A canción que gañou, sin embargo, a min chamoume a atención brutalmente a nivel audiovisual, e se te fixas non estaban, o sea, casi non aproveitaron o grande do escenario. Eran sempre escenarios cortiños. Entón eu digo, jova, pénsalo, ahora ainda que saliu a serie esta baseada no tema de cando foi Maciel a Eurovisión. Bueno, sí, o nome non me acordo, pero non me acordo o nome da serie, pero está en Movistar Plus. Está moi guai a serie. Non a vin aí. E claro, tú ves, claro, eu digo, jova, é que antes, tío, que iban, ostras, ahora non me acordo do nome da pero Poupée de cire, poupée de sang. Aqueles anos. No, Lulu no. Non era François. Ai, Dios. Agora que encima eu esa canción, ai, Dios, bueno. Mariotas en la cuerda. Poupée de sang. É verdade. Poupée de cire, poupée de sang. Ai, Dios. É un temazo, sin duda. O sea, que Francia, bueno. Sí. E Italia, bueno. Oye, pero a mí Italia este ano me gustoume moito. Claro. A mí Italia, a canción italiana pareceme super bonita. O Festival de San Remo, outro que tal baila. É que iso é que os españoles somos tan alardeadores. É que para min Españita o que tiña que facer era buscar en sí é na súa, sabes, na súa na súa orixe, no seu talento, é dicir, no seu talento e obviamente aprender a abrir os brazos a Cataluña, a Euskadi, a Galicia, a diversidade cultural que hai, sabes? Totalmente. Mentre sigamos intentando si este país vai por aquí, vou por aquí, este país vai por alá, vou por alá, vamos seguir sendo, sabes? Esa copia mala que non... Claro, e notase moito que ao final triunfa máis a esencia, o sea, a originalidade, o tal, que outras cousas. Sin duda. De todas formas, eu ao final, que o que vivi en Eurovisión é sempre, digo unha parte máis, que está todo, bueno, que parece que xa estás como desanimado, e de, bueno, xa sabe que vamos chegar, non sei que, non sei canto. E eu sempre dicía, bueno, a ver, hai esa parte política que sí que está, pero bueno, tamén achaba a esa conexión cultural e a ser máis afín, porque nós ao final é verdad, somos máis afines a portugueses cos noruegos, eso é así, non? Sempre se poñía o exemplo, eu creo que cando ganou Portugal con Salvador Sobral cantando en portugués, aí barreu todos os estereotipos de Eurovisión. Entonces, se ese ano pasou, pode pasar outra vez máis. Porque, Portugal tamén pasou por unha etapa de que era todo un inglés, e era como de non teñades vergonza da vosa lingua, e agora Portugal, o sea, a nivel, pero falo en xeral, xa non só tema Eurovisión, senón que ves, o sea, ahora mismo Portugal, é dicir, os artistas como en Galicia, tamén estamos como eclosión, é maravilloso. Sí, é que vai sendo ahora, e sobre todo poder demostrar que aínda que cantes en portugués e non en inglés, aínda que cantes en galego e non en español, podes chegar a xente con esa lingua, e podes cantar tamén igualmente en inglés, en español e en chino se che apetece dado o momento, sabes? Quero dicir,
Pero o tema é, xa agora para ir finalizando, que eso, a xente quedase moito ás veces pois, co resultado, con non sei que, con non sei canto, pero sobre todo que alén de todo iso, que eu imagino que é unha experiencia tamén de moita presión. No, home, foi moita presión, pero porque claro, mira, desde febreiro que a min que salín elexida hasta maio, é dicir, eso é ensaios continuos, fora moita presión, pero realmente ao final eu sempre digo que o Festival de Eurovisión, esa experiencia hai moi poucos artistas que a poden vivir. Eu sou moi a favor, sempre falarei ben de Eurovisión, porque a miña experiencia, a pesar de que o anterior non foi positivo, foi bastante agridulce, eu tuve que cambiar de chip, é dicir, teño isto, vou a full, entonces o que vamos é disfrutar ao máximo, facer a miña actuación, que sexa unha actuación digna, cando eu agora vexo a actuación e digo, oi, pois sí, estuvo ben, porque a canción que era, non se podía facer máis. Pero tú, é que tú era o meu fin. É o que podías facer, ir a interpretar a canción da mellor maneira posible. Era eso. E ao final, para min, eu sempre digo que claro, que son experiencias que é o que digo, unha experiencia máis na miña carreira, non Eurovisión te leva a, cando dicen que é un como atípico, é que Eurovisión, ningún artista consagrado que ir a Eurovisión, porque ir a Eurovisión é como que el acaboso de la carrera. No. Eurovisión é tal e como te tomes tú. Para min Eurovisión abriume moitas portas. Gracias a Eurovisión sigo cantando en festas por toda Europa de Eurovisión. Estuve en Ámsterdam, en Finlandia, gracias a que a canción era moi popular, moi facilona, a xente lle gustou. Claro. Abriume moitas portas, un público LGTBI, todo eso que cantando en Prize que antes non tiña. É dicir, despois logo é como tú te lo montes. E, lógicamente, é unha etapa máis da túa carreira que tens que seguir adiante con outra. É dicir, eu sigo, non vivo de ese momento tal, foi un momento da miña vida que vivín, que sentín, que foi enriquecedor, e agora veñen o que estou facendo agora e demais. E eso se trata, non? Eu estou agora tamén moi cabreada porque dicen, no, que Eurovisión, digo, no, que no, Eurovisión. No, eu creo que ten luces. Que artista a ver, que artista lle foi mal por ir a Eurovisión? E se o pensas ben, digo, no. A ver, di, cal. No, pero creo que non lle iba nin pa diante nin pa atrás. Pero di. Non vai ser que escoite canto con... Vou non dicir, Manel Navarro. Pero Manel... Bueno, a ver, sí. Non me vou meter pero Manel Navarro igual xa non houbera feito carreira tal. Claro, que onde está, porque unha vez comentando disto, porque eu levo todo este ano dicindo, de moitas cousas non me enterei, pero entras nas redes sociais, eu só lo vi que lle machacaban a Melody por todos lados. E a min eso sí que me parece, tío, é que a xente, porque a xente ten unha facilidade para falar, vendo os toros dentro da barrera, que eu digo, mima. Eu tuve a sorte de que no meu ano, fíjate que non existía Instagram. E o Twitter creou mo Televisión Española para, é dicir, imagínate como... Si ainda non había o circo que había, senón é que pero ainda que tú queiras vivir ajena a eso, vanche chegar cousas. Oye, Lucía, que están dicindo que é machacón, Eu creo, mira, eu personalmente creo que Melody este ano poderá che gustar ou non a canción que tú queiras, pero ela repartiu unhas leccións por todos lados, foi a primeira en rirse de si mesma, todo isto da alfombra vermella ainda lle deron a volta e fixeron unha promo para Netflix. Mira, saliulle a conta máis que ben, é que quedara donde quedou aínda lle veu máis positivo, é dicir, porque a ver, todo o que se creou foi por... Entonces, ao final, ela o que ten xa clarísimo é que xa ten anunciado os seus concertos, a súa gira, o seu single, e ela máis lista del mundo, e agora, ao final, Eurovisión, que eu quedei como unha diva como eso, e lo outro era vou a miña carreira. Sí. E pois que tamén, eu creo que tamén como ela foi artista xa infantil, ás veces eso tamén penaliza, porque parece que xa non che dan pé, non, a quen foi icono de nena, é como que ás veces é rollo de xa non conciben que poidas de adulta seguir cunha carreira, sabes? É como que, non, é la del gorila. Ela, aínda que non se pon aí co gorila a abrir o concerto, pero sabe que o público quere eso, entón ela nos seus concertos tamén o incluye. E ao final é o que che digo, que hai moitas formas, non hai un único camiño, hai un abano moi grande, e ao final, pasar por experiencias así, ostras, que non por ser Eurovisión, eu non penso en Eurovisión xa como rollo, fuches a Eurovisión, tal, non sei que tamén, sabes, sino máis porque
todo o que hai detrás de o sea, que vos teñen non sei se antes era tan heavy como ahora, pero dende que gañas o rollo ata que vas a Eurovisión estás en promos, non sei, o sea, non paras. Non paras. Eu aí era xa, de feito eu fórame para Madrid e viña moi pouco, é dicir, estábamos dun lado para outro, pero sí que o que no meu caso eu a rabia que tamén que levas é que eu estaba totalmente encorsetada, porque claro, eu non podía facer o que quería. Claro. É dicir, de feito, levei moda galega de casualidade, porque me querían impoñer un diseñador de andaluz cun corpiño en unha... Queríame poñer unhas cousas unha así. cousa que non dicía, pero onde vamos parar? Eu quería levar moda galega, sí ou sí, e costou, é dicir, foi o único que me deixaron, é dicir, porque queríamos cambiar un pouco a produción, na letra, pois facela un pouco máis miña, e que non dejaron a facer absolutamente nada. E bueno, nese aspecto sí, pero, ojo, yo lo vivía, que me quite lo bailado, non é? Sí, no, a ver, a letra 100%. Para min é un eslogan de vida. Ahora cada vez estou máis con ese mensaxe, con esa mensaxe de, ao final, pues eso, disfrutemos do que nos pasa ao máximo, tal, e que non quite lo bailado, e xa está, eso é o que nos toca. E non arrepentirse de non facer aquelo, faino, e xa, deso se trata a vida. Ao fin e ao cabo, é que independientemente diso, que ao final é unha experiencia que máis alá da exposición curteche moito tamén, porque despois tes que dar calqueira concerto tal e dis tú, bueno, xa veño de lá, sabes, xa pasei un pouco por todo. E aquí estás, e aquí sigues. E aquí sigues, que é o que dicíamos, eso ao final, digo que, porque claro, para moita xente, cando dicíamos, claro, igual pensa, de, oi, que aquel, unha persona de Andalucía, dice, pensará, o mellor nin se acorda nin da canción, nin de min, de nada, claro, pensará que non, pero claro que non, que eu sigo vivindo da música, que entón a miña Eurovisión é que foime ben, é que claro, é o que dicíamos, porque, ningún artista... Xa non é tema de acordarse ou non, tamén é rollo de que, aínda que a canción, sabes, fora imborrable da cabeza, tú tamén tens que seguir facendo cousas, non vas estar cunha mesma canción todo o tempo, sabes? Non, pero cando dices que si te leva ao fracaso, eso, claro, moita xente que como non sabe de ti, pensa que non existes, nin traballas, nin faz música. Digo, pois non, sigo facendo música, sigo facendo cancións, sigo facendo concertos, e aquí estou. Claro. Eso é, de eso se trata. Bueno, pois eu agradeceche moitísimo o teu tempo. Oye, ao final fixose nos corto tempo, vamos ter que... Bueno, a próxima na Arzúa, cun vaso de viño e un poquinho de queixo, por favor. É verdad, que eso, por favor, un cachiño de queixo, que eu son fan dos queixos. Sí, en Arzúa, se pode ser. Podíache ter traído pero, por favor, non estiven avispada, non pode ser. A próxima, queda pendente. No, pero agradeceche moito, Lucía, o teu tempo, sei que andas pa diante, pa atrás, pa diante, as túas ganas e tal, e de falar aquí, ademais, eso, abrímonos ben, e tal, e aí estás e aí sigues, eu douche moito ánimo aí para camiñar pouquiño a pouco cara ese novo álbum, concertiños que veñan, que sigas colaborando tamén con Portugal, dándolle caña ao portugués, que neste último tema... Vamos ter que facer unhas clases, composicións, aquí temos ter que facer unha mestura boa. Po que necesites, este tema último que sacaches co Se Amar, o Ámame, que estás cantando aí en portugués tamén, Bueno, sí, eu intento. É verdad que falando do acento, claro, eu moitas veces intentaba poñelo, pois eso, a escoita do portugués. Entón dicíame, non é mellor natural, é que o fagas tú, porque tú, claro, porque vai ser impostado, é dicir, a ti saleche de forma natural, lóxicamente, pero sí, sabes, eu tamén sáleme, pero por iso poñoche un exemplo, eu agora que un tema vai ser unha samba, eu quero facer como un guiño ao Brasil, se eu quero facer o acento brasileiro, sáleme impostadísimo. Entón, eu vou facer como un 50-50, sabes, que se vai notar unha cousa, pero queda mellor, queda máis natural a medio camiño, ainda que un brasileiro diga, a ver, pa onde vas, Mari Carmen? Claro. Pero queda máis natural, porque se vai entender que se intento forzar e bachi, é a peña, que persiste pa onde vas. É así. Entón é o mellor, sabes? Ao final, o galego e o portugués estamos. A sorte que temos, Por moitísimas gracias. Por nada, un placer e ata a próxima. E aquí seguimos, aquí seguiremos. Escoitámonos no próximo episodio. Chao, chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.